prohibir as redes sociais ou apostar por unha maior regulación. É o debate que xa chegou aos tribunais en varios países, pero que tamén se traslada á rúa. Ante a posibilidade de prohibir as redes sociais aos menores de 16 anos, a resposta é bastante clara: mellor regular que prohibir. A palabra prohibición non convence e tamén aparece o medo a que teña precisamente o efecto contrario. Hai rapaces que, en 2 días, xa sabes, aprenden rapidísimo, pero, saben que teñen que... Os pais deberíamos de regulalos un poquinho máis. Hombre, yo creo que prohibir siempre hace el efecto contrario, ¿no? Que más prohíbes, más haces que los jóvenes luego pues vayan buscando eso. Entonces yo creo que regularlas, pero regularlas bien. Supoño que regulalas, prohibir, a palabra prohibir non me gusta, de verdad. Porque prohibir é como poñer aí un pau no camiño, unha pedra. Máis control, pero tamén máis responsabilidade. E aí as opinións apuntan en varias direccións. As familias aparecen como unha peza fundamental, pero tamén se reclama máis implicación das institucións, dos centros educativos e, sobre todo, das propias plataformas. As plataformas tamén deberían. Home, porque poñen todo ao alcance de menores, de calquer persoa. Los padres, sobre todo, pero apoyados obviamente por las instituciones. Primeiramente os pais e despois tamén as plataformas que se dedican a eso, os colegios e todo eso, non? E se hai algo no que coincide a veciñanza é na percepción de que as redes poden facer máis mal que ben aos adolescentes. A adicción, a exposición a determinados contidos e a falta de madurez para xestionar o que aparece nas plataformas están entre as principais preocupacións. Os rapaces están ao alcance de todo canto hai. Penso que debería de haber un pouquiño máis control. Es una droga totalmente, súper adictivo, y lo veo también en personas mayores que están todo el día con el teléfono, vamos, todos, estamos todo el día enganchados. As redes son un peligro e non están desarrollados mentalmente, que son nenos, para acceder a esos comentarios que se fan e todo o que se ve nas redes. Na rúa, polo tanto, hai unha idea que se repite: máis control, pero non necesariamente prohibición. Un debate no que as familias, institucións e plataformas están chamadas a asumir a súa parte de responsabilidade.